Pois agradecer a presencia de todos os medios aquí, en primeiro lugar, e tamén pois nesta rolda de contactos que mantemos pois coas distintas organizacións agrarias, coas empresas, coa distribución, cos representantes dos produtores, ante a inminente pois renovación dos contratos do leite. Dende a Consellería creemos que ese diferencial que ten Galicia co resto de España ten que irse reducindo. Creemos que é unha situación injusta e así o manifestamos sempre. Seguiremos a dialogar coa industria de maneira que ese diferencial non exista e non debe de existir. O leite galego é un leite de excelente calidade. Galicia é a 7ª rexión europea en produción de leite, iso as industrias sábeno, por iso apostaron por achegarse a Galicia. O leite galego xa non ten que sair de Galicia pois para chegar ao consumidor, e somos conscientes de que as empresas teñen que apostar por os produtores galegos, e a mellor maneira de apostar por os produtores galegos é ofrecéndolles un prezo xusto, un prezo que sexa. Non queremos ser máis que ninguén, como dicimos sempre, pero tampouco queremos ser menos, e os produtores galegos teñen que percibir o mesmo co resto dos produtores nacionais por ese produto de excelente calidade que se produce en Galicia. Non só calidade, senón tamén cantidade, porque, insisto, Galicia é a rexión que produce case a metade do leite español. Tendo isto en conta, dialogaremos con todos os sectores, pois cos produtores, coa industria, coa distribución, e o consumidor tamén ten que ser consciente e comprometido para cos produtores galegos, porque sin produtores non hai leite. Temos que apostar por esa sustentabilidade do sector, por ese produto de kilómetro cero, como vimos insistindo sempre dende a Xunta de Galicia. Pois, dende a Consellería, como ben sabedes, se creou unha dirección xeral específica para a PAC e para a cadea alimentaria. Acompáñanos o director xeral, que é o primeiro paso para ese reforzo da AICA galega, e ese diálogo coas empresas, coa distribución, ven sendo xa unha tónica xeral dende a Consellería, e seguiremos a insistir e a traballar para conseguir esa reducción dese diferencial máis pronto que tarde. Que se pode facer desde a Consellería desa Administración? Que medidas, para, como dicía Roberto, convencer as empresas de que se abran a negociar os precios? Pois sempre dentro da legalidade do que nos marca a lei, por suposto, pero ese diálogo é cuestión de convencer. Sabedes que non hai intervención de mercado, é unha negociación entre dous, pero, algunhas figuras, dentro delas, a AICA, pode, dentro do que lhe permite a lei, exercer un papel.